Lle digo un punto. O primeiro punto, liderar na redacción da lei da cadea alimentaria un punto que establecese un precio de referencia para evitar que se venda por desbaixo dos custes de producción. Estou yo dicindo de memoria, señora conselleira. Ese era un punto do acordo de 2012, sí ou non, señora conselleira? Cumpliuse sí ou non? Liderou o Partido Popular a redacción da lei da cadea alimentaria para establecer un precio de referencia? Non, señora conselleira, deixen de mentir. Deixen de mentir, son un goberno fracasado. Son un goberno fracasado. Vostedes nin solucionan os problemas de fondo que é que poidan percibir un precio digno. Vostedes nin siquiera foron capaces de evitar que en este país se vendese a perdas e se utilizase o leite como producto reclamo. E eso son competencias da Xunta, señora conselleira. Que fixeron vostedes para evitar que se vendese o leite nas grandes superficies por debaixo do custe de referencia que pon o Observatorio de Precios do Ministerio de Agricultura? Que fixeron vostedes, señora conselleira? Déame unha relación das sancións que quixeron impoñer e non me diga que vostede fixo algo para estar ao lado dun sector cando vostedes foron os artífices desa estafa masiva que foi alimentos lácteos. E vostede me ven aquí a vender como solución as axudas europeas, como se fosen limosnas aos gandeiros, señora conselleira, as axudas europeas que se levan recibindo ininterrumpidamente neste país desde que se entrou na Unión Europea, ma ven vostede a vender como solución do sector. Vostede non ten máis, porque vostede non pinta nada. Vostede non pinta nada, os gandeiros xa non esperan nada de vostede, o único que ven aquí é a manipular e a mentir unha vez máis, pero eso sí, o sector tamén xa a conoce.